Sí, hombre, evidentemente, unha vez que te consigues poñer por diante, que faltaban pois, 3, 4 minutos, eres con menos, pues, bueno, sobre todo outra vez a maneira que chega que outro error defensivo, pero xa non só é a maneira que tes de empatar, senón a maneira de que te volven a meter os goles que nos meten, que eu, pues, non sei. Pouco que te podo dicir, pero non porque non este contento, ni porque tal, porque é moi frustrante, a verdad, non ter control sobre moitas cousas que pasan durante tantas xornadas e tanto tempo. Por eso digo que non sei, creo que ao final no global do partido fomos mellores que eles. Creo que contra un equipo, un filial que ao final, pois, ves cada partido que xogan, son sempre os que levan a peso o partido. Creo que eso fomos nós. Bueno, só de que cando quedamos con un menos, pois sí que é verdade que tivemos tramos vos, a partir do empate igual sí que nos precipitamos un pouco de máis, que soe pasar nestes casos. Nada, bueno, ao final de semana, cos partidos que tiñamos, bueno, pues este punto non iba a ser malo, hai que velo así. Levamos toda a temporada falando do mesmo, somos o que somos, o que se viu para ben e para mal é o que somos. Como explicas? Todos metaron un gol aí nese minuto 98 cando levan tanto tempo en inferioridade e subindo pouco. Bueno, pues, o que te digo, pues, somos o que somos, temos as virtudes que temos. Cada vez que hai unha situación un pouco de área contraria, área propia, ou que nos metan o balón no área, sufrimos moito. Bueno, ao final, pois, dá igual ter un máis ou menos nas situacións de área ou balón parado, tal. Non somos un equipo que bo niso, e penalízanos moito durante moitos partidos, durante toda a temporada, pero, bueno, entendo que a peor non vamos a ir nese sentido, nada que melloremos, pois creo que vamos a puntuar moito máis. Falabas aí de eses erros, de que son moi difíciles de corregir, pero ti crees que son cousas de adestramento ou que van cos xogadores? Porque, bueno, falábamos tamén de o primeiro gol, que é un golazo, pero tamén vende un saque de banda, que xa a semana pasada recordarás que falabas tamén dos saques de banda. Son erros de concentración deles, que ao final tamén son xogadores que toman moitos riscos, poden pasar ou adestras iso? Bueno, creo que é evidente que as dos cousas. Evidentemente, eu non quero dicir que toda a culpa sexa dos xogadores. Evidentemente, eu estou facendo algo moi mal se xornada tras xornada non conseguimos, sabendo os problemas que temos, pois solucionar esas cousas. Creo que un pouco de todo. Seguramente, pois, eu teño que darlle máis valor. Está claro que con balón, pois, somos dos equipos máis, non digo vos, divertidos da categoría, e creo que ao final o método está claro onde teño que cambiar, mellorar eu mesmo. Non sei se logo os xogadores, evidentemente, pois, bueno, hai veces que teñen toma de decisión, e logo hai veces que ao final, pois, bueno, o gol que nos meten hoxe, o primeiro, por exemplo, é mérito do rival, máis de mérito que un saque de banda mal sacado. Entón, bueno, o que dicía antes, que hoxe foi a máxima expresión do que somos. A partir de aquí, pois, a maneira que temos de intentar cambiar esas situacións e solucionalas. Pero se onte outro día co Fabril, pois, non meteron goleles por un milagro, pois hoxe caen os goles contra equipos ao final que teñen calidade, porque ao final o primeiro gol e o segundo, máis aló do error que temos, son un golpe de medio campo, un tiro cruzado que non é fácil finalizar. Entón, con equipos que teñen talento, pois os erros que cometemos, pois penalízanos moito máis habitualmente, claro. E como está Cristian, que sabíamos que hoxe por mañá que non podías contar con él ao final, como está? Nada, ben, foi unha contractura na espalda, bueno, non se podía moverme ben, pero, bueno, na volta das vacaciones non debería ter problemas para estar. Coincidindo agora a final de ano, pensas esta mañá a primeira volta, 24 puntos, que balance faz? Se me preguntas, agora non escapa. No 93, no, a ver, o balance bo, a ver, eu doe moito, porque creo que facemos, o que te digo, moitas cousas ben,
pero creo que tamén cando xogas ben, empatas ou perdes, tamén é unha disculpa que temos entrenadores para non sacar resultados. Entonces, creo que facemos moitas cousas ben e facemos poucas cousas moi mal. Entón, ao final o balance, creo que, bueno, é bo. O sea, eu creo que perdendo hoxe era bo, empatando era moi bo, creo que se gañáramos, pues bueno, quedamos en playoff sería excelente, así que moi bo, creo que temos todos, que repito mil veces porque creo que temos moi claro o que facemos mal, o que temos que cambiar, creo que temos marxe de mellora no que facemos ben. Bendito problema que temos claro todo o que temos que facer para mellorar na segunda volta. Entón, o balance, aparte que estamos fora do descenso para o play-out, máis cerca do play-off que do play-out, e sabendo que teño que mellorar e que teño que axustar e que non, mellor que imposible. Moi ben.